Hola, moi boas. Hola, boas tardes. Por favor. Bueno, Sí, estou... por favor, séntese. Mira, se lle digo a verdade, estou un pouco nervioso, porque é a primeira vez que fago isto. Dígame, sabe? que podo axudar. Porque, mire, polo meu traballo eu non podo vir a sitios como este, porque se soubese que eu estou aquí agora, neste momento, podería ter problemas, porque eu non creo nestas cousas. De verdade, digo yo de verdade, eu non creo para nada. Pero, mire, outro día, non sei, debeu ser algo predestinado, porque chegou ás miñas mans unha tarxeta que poñía Borjus, calculo a túa carta astral. E dixen, Borjus, ese nome, non sei, tirou de min e dixen, home, o mellor unha vez na vida hai que probar. Que non se diga, porque supoño que non pasará nada por facer isto. Ademais, non o ten que saber ninguén, por suposto. Non, por suposto, todo o que pase nesta sala quedará nesta sala. Por favor, dígame a súa data de nacemento. É o 7/3/73. A que hora aproximada naceu vostede? En todos os meus aniversarios, sempre que apago as velas, a miña nai di que aínda non é o momento, que hai que esperar un poquinho a tardiña. Eu calculo que sobre as 5 da tarde. Déixeme facer os cálculos matemáticos co meu ordenador para saber a posición dos planetas con respecto ao fondo de estrelas fixas, a posición do Sol do momento. Déixeme un segundo. No momento do seu nacemento, o Sol encontrábase na constelación de Acuario, polo que vostede é Acuario. Primeira nova que teño toda a vida mirando os rangos de datas dos horóscopos, eu pensaba que era Piscis. Non pode ser, o ordenador non... Os cálculos son moi precisos. Sen ninguna dúbida, o Sol estaba na constelación de Acuario no momento do seu nacemento, non hai dúbida. Leva mirando mal o horóscopo toda a vida. Pero continuemos, por favor. Pola hora do momento do seu nacemento, podo ver que a constelación que ascendía polo leste, a constelación de Cáncer, o seu ascendente zodiacal é Cáncer. Do mesmo xeito, o seu descendente zodiacal é tamén Acuario, o mesmo signo, que é unha cousa particular. E os planetas? Os planetas podo ver que Mercurio estaba en conxunción co Sol na constelación de Acuario. Conxunción, que En interesante. conxunción estaban xuntos, moi preto un do outro. Venus e Marte tamén estaban en conxunción na constelación de Pisces, tamén moi preto un do outro. A Lúa atopábase en Xémini. Xúpiter acababa de entrar na constelación de Virgo e Saturno estaba en Ofiuco. O Fiuco. Estos son os astrólogos de última xeración que meten o Fiuco. Como é isto do Fiuco? Non, o Fiuco sempre estivo aí. O Fiuco fai 1000, 2000, 3000 anos. O Fiuco é unha constelación zodiacal e o Sol e os planetas pasaban por o Fiuco, polo que hai que telo en conta. E supoño que isto será único para min. Pois resulta que sí. A configuración de estrelas con respecto á constelación zodiacal e as estrelas fixas do fondo do oceo é tan particular, hai tantas posibilidades, que resulta que todas as noites son diferentes e todas as noites son únicas. Do mesmo xeito que todas as persoas son únicas, pois resulta que cada persoa pode ter a súa noite. En este caso, trátase dunha configuración única, dunha noite única ou dun día único no que naceu unha persona única. Borja Tosar, moi boas tardes. Moi boas tardes, Manuel. Que xeito tan raro de iniciar unha postal planetaria cunha lectura dunha carta astral, que a carta astral que acabamos de facer é certa. Exactamente, así estaban os planetas, así estaban as constelacións zodiacal. A carta astral non é nada máis e nada menos que como se encontraba todo o ceo, os planetas, as estrelas, no momento no que nace unha persoa. Vale, eso o entende todo o mundo. Tamén todo o mundo sabemos, queramos ou non, que isto non ten ninguna influencia nas nosas vidas. Pero a astronomía, que é unha ciencia, e a astroloxía, que son unha serie de mitos construídos sobre a nosa data de nacemento, tiveron un orixen común. Certo. Houve un tempo no que a astroloxía e a astronomía eran unha mesma disciplina, non había diferenza entre as dúas cousas. Era unha vantaxe grande, porque resulta que se coñeces o ceo, daste conta de que hai unhas estrelas e unhas constelacións típicas no verao, e unhas constelacións e unhas estrelas típicas no inverno, e outras na primavera e outras no outono.
Entonces, como vai cambiando o ceo e as constelacións, ti podes, simplemente observando o ceo unha noite despexada, saber que veñen as constelaciones do inverno e, polo tanto, vai empezar a facer frío e vai empezar a facer mal tempo. Predecir realmente cando ven o inverno era unha predición do futuro case máxica, non? É moi útil para a xente daquel entonces. Pero, inda que nós, obviamente, sabemos diferenciar perfectamente o que é astroloxía e astronomía, no noso día a día estamos remitindo nosos astros. Exactamente, Manuel. De feito, por exemplo, o lunes ven de Luna, o martes de Marte, do planeta Marte, mércores de Mercurio, xoves de Júpiter, venres non te digo de quen, e o sábado de inglés. Como é sábado en inglés? Saturday. En galego, como se traduce? O sábado. O sábado, como se traduce exactamente Saturday? A traducción literal é Saturday, o día de Saturno. O día de Saturno. E o domingo resulta que Sunday, que é... Sunday, o día do Sol. Pois nada, claro, ti me podes decir, bueno, planetas, o Sol e a Lúa salen na semana, pero claro, se pensas nun sistema xeocéntrico no que a Terra está no centro do universo e todo demais son planetas, o Sol e a Lúa son dous planetas que dan voltas ao redor da Terra. Eu coido que, se o pensamos, a maior influencia da Lúa nas nosas vidas é unha influencia que non é pequena, que nos acontece todos os anos o ollar o calendario laboral e preguntarnos en que datas cae Semana Santa, e eso depende precisamente da Lúa, depende de cale a primeira lúa chea despois do equinoccio de primavera. Esa sí que é unha influencia clara da Lúa na nosa vida. Sí, de feito, precisamente, pois a Semana Santa fai que collamos uns billetes de avión para ir de vacacións, antes da Semana Santa o Carnaval, que se pon sempre 40 días antes da Semana Santa, pois fai que nos disfracemos. Eso é unha influencia real da Lúa, non? E que realmente estábamos moi vinculados aos movimentos da Lúa. Igual nas películas do oeste víamos o indio falar de lúas e de cousas así e facíanos gracia, pero é que realmente un mes, que son 30 días, non é nada máis que o período dunha lunación, o período que tarda unha lúa chea en volver a estar chea. Entonces, o mes non é máis que as lúas. Pois o ano ten 12 lúas ou 12 meses. Vai unha pregunta difícil. Nas cartas astrais consideran o planeta, o explaneta, mellor dito, Plutón? Pois nas cartas astrales sale Plutón, sale Urano, sale Neptuno, salen planetas que se descubriron fai moi poucos anos. De feito, todas as cartas astrales do século XVIII para atrás, pois faltanlle planetas. Entonces non deben estar moi ben feitas. E se incorporan Plutón, pola mesma lógica debería incorporar outros planetas ananos tamén. Claro, neste momento, nestos anos, descubrimos un montón de novos planetas. Algún é máis grande incluso que Plutón, ou pode ser máis grande que Plutón. Eris, Makemake, Haumea, incluso Ceres, que xa sabíamos de Ceres, pois son planetas que poden influir astrolóxicamente, se falamos ou se utilizamos o término, e realmente non os están usando os astrólogos para facer as cartas astrales. Certamente, a astroloxía non deixa de ser máis que un mito superado hai xa séculos pola ciencia e polo coñecemento. Borja Tosar, o noso postaleiro planetario, moitas grazas por esta postal dedicada á astroloxía e, sobre todo, por esa super carta astral que vou guardar con moito cuidado. Moitas gracias a ti, Manuel, e bueno, auguro un futuro brillante deste programa.